Aquí estamos neste día tan especial. Neste venres chega fin de semana. E hoxe temos un convidado conosco, un amigo que volve a visitarnos. Non é un secreto porque xa está anunciado, claro que sí. DJ Roquiño, amigo, bons días. Bos días, Lema, que tal, como estamos? Como estamos, digo eu? Bueno, a verdad que moi ben, non? Moi contento de volver a estar aquí contigo, porque cada vez que estamos por aquí é que veñen cousas novas e cousas boas. Que se puso na llama para ti? Como podemos facer agora un balance de todo o que significou e todo o que te aportou? Bueno, a verdad que 11 meses despois, que van exactamente sobre 11 meses, nunca pensamos que chegaríamos a tantas cousas como chegamos, é dicir, a sonar por todo Galicia, por fora de Galicia, que orquestas, DJs, composicións musicales, pois tocaran na llama en todos os lados, e todos os frutos que nos dou non esperábamos nada deso, estamos moi contentos, a verdad. Supoño que levarías unha sorpresa, non? De escoitar na llama en algún sitio onde non esperabas, o mellor. Sí, a verdade que sí, é dicir, sobre todo agradecer a xente que lle sorprendía, o mellor, pois xente que estaba de vacacións fora de Galicia, ou así, que me enviaban vídeos sonando na llama en lugares que nin se fala galego, que tamén é bonito, non? É dicir, levar o galego pois a máis fora de Galicia, e a verdade é que eso era unha pasada. Por lo tanto, con na llama tamén, sin na llama, o 2022 foi un ano bo de traballo, se pode decir, non? Bueno, podese considerar que ata o momento o mellor de traballo como DJ. Eu creo que, bueno, botando un balance, foi gracias á saída do primeiro tema, a saída de Na Llama, aproveitámoslo, creo que da mellor maneira. Entón, si podes dicir que foi, é dicir, se 2023 é igual que 2022, xa me conformo. Se é mellor, pois mellor, pero se é como 2022, xa me sirve así. Vaya, pero as perspectivas son boas. En principio, sí. Toca madeira aí. Exactamente, xa estou tocando. Pero bueno, eu creo que sí, expectativas boas. Demos aí un pequeno giro aí ao estilo musical. É un pouquiño dance igual, pero bueno, un merengue electrónico, máis ben. Entonces seguimos na rama, pero bueno, tocando un pouquiño tamén o estilo verbenero, que é o que nos interesa tamén. Porque aparte de visitarnos, que nos quere moito Roquiño, ven a presentarnos unha canción. Ti que estás aí vas a poder escoitar esta canción. Como se titula a canción? Pois a canción titúlase Coa que traio. Coa que traio. Por que este título? Bueno, isto cando nos xuntamos un pouquiño todos, co meu compañeiro Feix, que é o compañeiro que nos mete unha man, bueno, a mellor man posible para compoñer as letras das miñas cancións, xuntámonos e queríamos facer referencia a Galicia, ao que nos gusta as festas, é dicir, o concepto verbena só existe aquí en Galicia, é dicir, hai verbena por aí adiante, pero bueno, eu creo que é típico de aquí, entón, pois queríamos falar de algo de decir, pois que vamos de festa e que sin querer nos despistamos e que non vamos ir a traballar, é dicir, coa que traio, que non me chamen que non vou ir ao traballo. Quenes participaron en todo e como foi o proceso de produción, de grabación e todo isto que ten en torno a esta canción Coa que traio? Bueno, pois coa que coa que traio foi decir, estamos presentes todos os que estuvemos en Na Llama, que eu, para min, eso sí que é importante, decir, dentro do que se poda, os que empezamos con este proxecto, é dicir, co proxecto de Roquiño creando música, pois estemos todos hasta o final, hasta onde chegue este proxecto. Entonces estamos todos presentes, un pouquiño a parte a miña produtora de Madrid, Go Project, de Gochi, Face, Otto Beats, pero bueno, neste caso entrou Diego, bueno, estamos super contentos, é dicir, eu xa coñecía a Diego antes desto, pero xuntamos unhas raíces tanto con Diego, con Lito, moitos viaxes a Madrid, moitas experiencias de traballo, despois de despegar do traballo, e a verdade é que fixemos un grupo moi especial, donde cada vez que nos sentábamos para aportar ideas, aparecíanos ideas para facer 3 cancións máis. Entonces a verdade é que foi unha experiencia moi bonita, e sobre todo dentro do profesional tuvemos a oportunidade de gravar en Estudios Cero en Madrid. Damos ya gracias aquí de parte nosa, tanto a GoPro como Estudio Cero. Bueno, gravar nun estudio profesional foi moito máis satisfactorio, diferente, porque bueno, unha pasada, verdad, todo que
había aí para gravar e tal, fíxose moito máis ameno, moito máis profesional todo. Porque claro, unha canción escoitámola en 2-3 minutos, disfrutámola, gustanos ou non, repetímola, pero detrás dunha canción hai unha historia impresionante e ampla, non, Roque? Sí, a verdade é que sí, é dicir, a verdade que eu na Llama se fora un proceso increíble para min, porque claro, é a primeira e ao final son todo primeiras experiencias en todos os ámbitos, pero esta foi igual, é dicir, pois demoslle voltas, viñemos tamén con, non é o hándicap, pero é dicir, con que na Llama foi un exitazo, xa sempre con, temos que buscar isto e cal. Entonces isto foi un reto que nos dou máis traballo e buscamos un pouquiño máis a perfección, sabes? Pero bueno, a verdade que o equipo que nos juntábamos, é dicir, todo o mundo buscaba eso, non? A perfección, entonces eu creo que fomos polo camiño correcto. Parece que escoitemos a canción? Sí, perfecto. Pois imos con ela, amigos e amigas de Radio Sallas, imos con... Coa que traio. Diego Moreira. Dime, Rosquiño. Eu dixen voltamos pero e ao final Cedín só fixo falta que estemos os de sempre aquí Dándole lume para que a festa dure E se nos veñen a buscar que miren por as nubes E lloremos vestida de modelo Chamanlle Rosalía bailaba sin ningún medo Pregúntame se quero pero non sei se debo E a festa non remata ata que saia sol boteo Cualquier trayo, que no me llamen, que no morir o trabajo. Cualquier trayo, que no me llamen, que no toque no carajo. Que no me llamen, que no me falen, ando fora de horario. Que no me llamen, no me reclamen, se non é necesario. Sigo bailando, gozando hasta que remate o hasta que a música pare. Y lloremos vestida de modelo, Chamanlle Rosalía bailaba sin ningún medo. Pregúntame se quero, pero non sei se debo. E a festa non remata hasta que saia sol boteo. Cualquier trayo, que no me llamen, que no morir o trabajo. Cualquier trayo, que no me llamen, que no toque no carajo. A idea desta canción se estaba pois moi enfilada con tempo ou foches improvisando, variando a medida que avanzaba un pouco o tempo? Bueno, a base musical xa eu empecé a darlle pinceladas durante o verán nos momentos libres que tiña, entonces máis ou menos o estilo sí que estaba marcado. A letra non, a letra sí que fui quisen orientar un pouquiño que a idea vai ser esa, é dicir, dar pinceladas de temas anteriores de Rosquiño nos temas posteriores, é dicir, en Coa que traio pois soltamos unha pinceladiña de na Llama na parte esta de dándolle lume para que a festa dure. Eu tiña, bueno, varias pinceladas, non, que quería añadir, pero aí non, aí a verdad que teño que agradecer sobre todo a Diego e a Feix, que Feix é, bueno, xa o que me axudou na letra de na Llama, pois nesta botonos unha man igual, pero sobre todo Diego sí que tuvo moita creatividade a hora de facer a letra, despois tamén a hora de marcarse o videoclip, e a verdade que Diego dounos aí un toque especial e añadiu aí as partes,
Eu creo que quedou bastante caralleira, falando de unha parte da canción, que ten así un pouco de retranca galega e tal. Eu creo que é o que queríamos buscar un pouquiño tamén nese caso, sabes? Sí, carallira porque carallo non máis varias veces, Sí. Faime unha confesión, despois de sacar un éxito como Navallama, que foi un éxito en toda regla, isto mete presión ou ti non tes estas cousas? Que eres novo? No, mira, eu a verdade que terei outras cousas, pero eso a verdade que non teño moita presión. Que pasa? Que cando por todos os lados che din hai que superar na llama, hai que superar tal, entonces pois empezas a pensar un pouquiño a situación, pero eu sabía que se quería seguir adiante, é dicir, é un paso que hai que dar, é dicir, hai que afrontalo. Si sae ben, se sale mal, sae mal. Entón eu bueno, pois presión si ou non, temos que afrontalo, entonces pasamos un pouquiño da presión e vamos dar algo que surja. E eu creo que a miña idea xa foi sempre pois variar un pouco, como había este rumor de presión e tal, pois dixen, mira, vamos, a miña idea xa, eu quería facer unha canción con un chico, xa lle comentar a miña produtora, dixen, mira, quero facer unha canción con un chico e tal, e Gochi é moi amigo de Diego e tal, e díxome, ten que ser Diego e tal, e bueno, falamos con Diego e foi todo adiante. Tamén cambiar un pouquiño, aínda que é o que falamos, é un electromambo, electromerengue máis ou menos, pero sigue con unha pequena base electro, unha pequena base dance, pero cambiar un pouquiño, sabes? Cambiar un pouquiño, facer un estilo máis verbena, entonces tamén diferenciar un pouquiño os dous estilos de temas, sabes? Ti antes disto non tiñas moito contacto con Diego Moreira, ou si? Pois mira, coñecíamonos porque veo actuar a Soco, donde sigo como residente, como sempre, como sabes. Xa non marchas de aí, non? No, a verdade é que cando creo que me vou retirar das discotecas en Soco. A verdade é que a min gusta moito donde empezas e donde tens que acabar, sabes? Nada, coñecío aí de algunha actuación que veu facer aí a Soco, e despois de cando eu facía eventos en Brandoñas, no complexo turístico, contratei nun verán para vir ali nun dúo que tiña el, e tiñamos ese trato, era un trato, bueno, que nos va ben, pero bueno, solo simplemente deso. E agora, día doso, somos, bueno, grandes amigos, e a verdade que na llama uniunos moito, coa que traio, sí. Uniunos moito, e bueno, a verdade que coñecín aí unha amistade para aguantar durante anos, porque a verdade é un chico de 10 que está aí para todo, e sobre todo eso, é moi parecido a min, porque sempre afán de facer cousas novas, sabes, claro. A verdade é que coincidimos moi ben en eso. No complexo Brandoñas pinchas algunha vez ou dedicaste a espiar e meterlle presión ao dillo que de turno? No, en principio, mira, pinchei un pouquiño en fin de ano, que fixe unha pequeniña festa, pero a verdade é que non me gusta. Na casa non gusta, non? Na casa non realizo outro tipo de contratacións, estou por ali controlando. Cantas veces se preguntaron porque, bueno, todos sabemos que eres unha persona accesible, sempre falas coa xente cando vas a actuar. Cantas veces ou cantos centros de veces se preguntaron cando sacas outra, Roquiño? Sí, a verdade é que sí, xa, eso, sobre todo antes do verán xa, queremos outra. Bueno, tamén era para comentar, non, que, bueno, en principio a idea era esta, non? Facer unha colaboración, cada tema unha colaboración diferente, pero sin descartar, é dicir, porque moita xente dicía, a seguinte non vai ser con María. E non, porque, bueno, o proxecto estaba programado así, sabe? Facer novas colaboracións, pero non se cerra a porta de facer algo con María, eso nunca está cerrada, e seguramente fagamos algo pronto, dando unha segunda pincelada na llama. Entón, a verdade é que si a xente tiña ganas, entonces, pois, menos de un ano, porque o ano pasado sacámolo máis ou menos sobre marzo, entón, menos de un ano xa hai segundo tema. Voltamos pero yo final, Cedín, Soficho, falta que estemos os de sempre aquí, dándole lume, para que a festa dure, que se nos veñen a buscar, que miren por las nubes, y lloremos vestida de modelo. Por certo que esta canción xa se pode escoitar prácticamente en todas ou casi todas as plataformas musicais, non? Sí, exactamente, en todas as plataformas musicais, dende Amazon Music, Spotify, YouTube, bueno, todas as principais plataformas musicais, aí a podes encontrar. Coa que traio.
Bueno, esta canción que non sirva de excusa para non ir traballar o luns, verdad? Que non lle poño a culpa a Roquiño. Exactamente, Que no me llamen, que no me falen, ando fora do horario. Que no me llamen, no me reclamen, se non é necesario. Sigo bailando, gozando. E segues esa liña de, ainda que cambia o estilo, de positividade, de enerxía, de ánimo e de a vivir, que son 2 días, non? Sí, exactamente. Eu creo que, mira, o que acabas de añadir agora para min esencial da miña música, é dicir, a vivir, que son 2 días. O que falábamos, é dicir, que polo menos no momento que escuchas a música de Roquiño, se tes un problema se te olviden, digas ti, pois mira, temos problemas témolos todos, pero hai que disfrutar, que para iso viñemos a este mundo e pasalo ben. En este caso, pois tomando unhas copas e de tanto que disfrutas, pois olvídaseche ir a traballar casi. Claro, e se no local onde frecuentan non está pinchando DJ Roquiño, pidan igual a canción, que a poden meter, que agora logo se consigue, verdade? Sí, claro, de feito doulle dende aquí a todos os DJs, grupos que queiran, mandámoslle o enlace do tema para descargar gratuitamente, é dicir, encantadísimos. Nós, donde máis sone, canto máis sone, mellor para nós e para todos. Claro, outra vez estivo conosco María Quilate e hoxe, para non perder o nivel, tamén temos que ter unha sorpresiña. Pero antes, contame, como foi o proceso de grabación do vídeo? Bueno, o videoclip quedoume claro en estes 2 temas que as miñas ideas de videoclip son a primeira de con María, pois tuéramos que cambiar totalmente a miña idea, e esta igual, eu tiña unha idea, pero despois, pois mira, coméntoche como saliu o tema do videoclip. Estábamos Diego máis eu no primeiro vuelo que fixemos a Madrid, que íbamos a gravar as voces, estábamos no aeropuerto e retrasaron o vuelo. Bueno, puxámonos ali a comer algo e tal, e empezamos a falar, xa foi onde surdiu que me dixo Diego, pois mira, eu gustaríame facer así nunha tasca, como nun bar antigo, con unha indumentaria así de 1900, de época, pero indumentaria elegante e tal, e surdiu aí, estábamos chapurreando aí no aeropuerto, chegamos a Madrid, demoslle a proposta, encantoulle a todo o mundo, e de aí surgiu a maneira, buscamos o sitio, gravámoslo aí en Fornelos, aí no Furancho de Risco, conseguimos aí indumentaria, e bueno, fixemos aí todo con esa idea principal. Caramba, pois unha forma curiosa, non, de xurdir todo o atrezo da función. Dicir, no, vamos a vestirnos así. E ti, pois que non lle fasas cosas nada, pois veña. Sí, a verdade que estábamos falando un pouquiño, non, de que na llama fixemos máis ben como coreografías, entón aquí dixemos, pois mira, para variar un pouco, vamos facer como unha historia. A historia é simple, non? 2 forasteiros, Diego e Roquiño, entran nun bar de pobo da época aquela, a xente quedache mirando e tal, poñémonos a beber algo, e empezamos a cantar a nosa canción, e pouquiño a pouco a xente únese a nós, e armamos ali unha festa no bar, e despois chega o dono do bar, que é Lito, que primeiro mete a bronca ao camarero, porque o camarero estaba despistado, quería estar a festa en vez de estar traballando, o camarero autodespídese, ponse a festa, marchamos todos de festa, e Lito queda mirando para a cámara como dicindo, non hai sentido ningún. Que interesante, non? Tamén que importante a colaboración de Lito, non? Tamén un crack da verbena galega. Si, dende aquí damoslle as gracias, non, bueno, personalmente doulle as gracias tamén, non só por participar, senón que estuvo, bueno, dándonos apoio e dándonos consellos dende o momento número 1 desde hasta o final. Nós, tan pronto tiñamos algún avance, íbamos yo pasando, porque eu creo que a mellor referencia que podíamos ter é dunha persona como Lito, que leva tantos anos na verbena e tal, desde aquí darlle as gracias por eso, por aconsellarnos, corregirnos, darnos consellos, darnos pasos adiante e atrás en todo o proceso, porque gracias a él creo que saliu o tema, para nós consideramos perfecto tamén. Ataque, remate, o ataque a música pare. DJ Roquiño, Diego Moreira, coa que traio esta canción, pois, bueno, canción xa do Entroido e ata o Brán tiramos, non? Polo menos. Tampouco non nos está grabando todos os días. No. Coa que traio, que non me chamen, que non vou vir ao traballo. Esta canción podes cantarla nun partido de fútbol, podes cantarla na discoteca, é un himno. Que non me chamen, que non toque no cara.
supoño que ti xa pincharás desde ya, non? Xa estás con ela. Sí, esta noite pois xa pincharei, teño 2 actuacións, unha tarde e noite, xa sonará, por suposto. Bueno, mañán tamén que temos a presentación oficial en Vimianzo, e o domingo tamén que vamos a falar aí ao final, que tamén sonará aquí en Santa Comba a noite na festa de carnavais que teñen. Vouche a contar un secreto. Se che din que biches a Roquiño en 3 sitios nun día actuando, pode ser certo. Porque digo, quedou unha dúbida o último día que estiven contigo, non? Cando foi de La Llama, non che preguntei, pero tampouco non vou estar sempre, como di a canción, tocándoche o nabo, non? Cal é o momento ideal para soltar unha canción cando tes un hit que ti queres incidir nel? Por exemplo, cal é o momento da noite na que sonaba La Llama, cal é o momento da noite na que ten que soar Coa que traio? Bueno, pois eu, a verdade é que considero moi crítico neso, é dicir, eu sou unha persona que actúo analizando a pista en todo momento, sobre todo pasou moitas veces que o mellor tes un tema preparado e antes de soltalo doulle tantas voltas á cabeza e vexo como está a xente ou tal e digo, pois teño que cambialo, sabes? É dicir, entón, eu creo que un tema como Na Llama e como que traio busco o mellor momento, é dicir, no momento que ao mellor intento poñer 2-3 temas actuais que están funcionando moi ben, tes a xente aí arriba, entonces aí é o momento de soltar un Na Llama, un Coa que traio, entonces eu busco o mellor momento da noite. Non se podría dicir porque o bo da noite é que hai varios mellores momentos na noite, home, non son iguales, pero bueno, varios, pero non che podría dicir, pero bueno, no Ecuador da noite, eu diría, no Ecuador un pouquiño máis arriba, porque despois, porque un pouco máis a tarde despois xa ven aí a decadencia, xa estás cansado e xa a xente non sube tanto arriba. Non, digo, porque nunca dudaches dicir ti con este tema ou con outro. Este é un momento alto, pero eu penso que ainda vai haber outro subidón máis grande, espero. Non hai que xestionar todo isto. Isto tamén ten o seu truco, non? Agora és un profesional, evidentemente. Sí, e de feito hai días que pásache, dicir, soltástelo, por exemplo, soltei un tema agora, por exemplo, solto Coa que traio, e diste, foi no momento perfecto, e ao mellor soltalo, e despois, dai un rato, tes outro momento, e diste, tiña que ser ahora e non antes. Pero xa puseches, e hai veces que, aínda considerando que analizas ben as situacións, pois consideras que non era no momento que tiñas que poñer, sabes? Ese é o directo. Eu sou algo bello, pero ti des todos chunguitos e chichos, estas cousas non metes, non? No, bueno, ainda nos siguen pedindo algo por aí de Camela sigue funcionando moito por estas zonas, tal, e despois chichos, chunguitos e así, máis ben, bodas, eventos privados e tal. Sí. Pero a xente pide, non? Sí. Pois que pidan, Coa que traio. Estamos aquí con un crack, un profesional e mellor aínda persoa, Damián, DJ Roquiño. Que non me chamen, que non vou vir ao traballo. Coa que traio, que non me chamen, que non toque no carallo. É pegadizo este conto, Sí, gustache, non? Sí, estou, sabes como estou aquí sudando a pelo. Como me alegro. Coa que traio, que non me chamen, que non vou ir ao traballo. Coa que traio, que non me chamen, que non toque no carallo. Están en Radio Sallas, Benres Musical, o noso espazo dedicado a DJ Roquiño, este hit Coa que traio. Comparte, escoita, difunde. Coa que traio, que non me chamen, que non toque no carallo. Dieguiño, xa non sabes nin o que cantas. E claro, Roquiño, temos sorpresa, verdade? Sí, hombre, temos unha sorpresa moi importante aquí. Diego Moreira, moi boas. Boas tardes, que tal? Como estamos? Como estamos, amigo? A pregunta é de caixón. Como che liou DJ Roquiño? Pois moi fácil de liar. Eu xa son unha persona que me animo a moitas cousas, son unha persona moi activa que me gusta involucrarme en moitos proxectos e nesta ocasión non podía ser menos con un chaval
tan boa xente, tan traballador e tan querido como Roquiño, non se lle podía decir que non. Como foi a experiencia ata agora, Diego? Pois moi boa, eu aparte a Roquiño xa o coñezo de fai moito tempo, tiñamos unha amizade moi boa, e agora xa somos como quen di parella artística, e é un verdadeiro placer traballar con ele. Descartades ir a Eurovisión? Sí, eu creo que sí, aparte está no hai pouca competencia, creo que temos moitas posibilidades. Notase que hai bo rollo, non, Roquiño? Sí, no, moi bo rollo, a verdade que houve unha conexión moi boa desde o primeiro momento e, bueno, eu creo que notase a simple vista. Como definirías a canción? Que che parece a canción agora que as coitas logo de todo de todo o traballo feito, Diego? Pois mira, eu teño que dicirche que teño moi boas vibras co tema, polo tema de que é moi pegadito o estribillo. Eu creo que é un tema fresquiño, tema bailable, que eso é importante, xa que eu, bueno, dedícome ao tema da música da orquesta e demais, pois creo que era importante que tivera ese aire bailongo e algo tamén que con un sonido actual e fresco, que é o que tamén caracteriza os traballos que fai Roquiño. Roquiño di que o culpable da vestimenta foches ti. Sí, eu pensei un pouco en darlle a volta, é dicir, éramos xente que con unha imaxe xoven e demais, entón era como darlle esa imaxe de por que non meternos nunha taberna dos anos 1900 e caracterizarnos como a xente de antaño, non? Pareceu unha idea original e tamén volver a esas festas, esos momentos de taberna dos nosos avós, como unha especie tamén de homenaxe que creo que é bonito. É fácil traballar con Roquiño? Moi fácil, ponche as cousas moi fácil, é un traballador nato, un chaval que está sempre aí ao pé de cañón, que se involucra ao 100% nos seus proxectos. Eso ao final notase porque todo o mundo quere, todo o mundo lle ten cariño pola súa dedicación e polo cariño que lle pon as cousas. Por lo tanto non terei problema en que me convide un cafeíño, non? No. Con Roquiño todo, desde un cafecillo hasta salir un día de marcha é unha aventura. Unha aventura pode ser chegarlle ao patrón un día así de un pouco tarde cantado esta canción, non? Sí. Esta canción está pensada para eso, para momentos de festa, de reunións familiares, de quedadas con amigos. É un tema que queremos que a xente o sinta como propio e que o utilicen para as súas propias celebracións. Sería un éxitazo para nós que consigamos eso. A penúltima, que tal o vídeo? Como foi tamén esta experiencia? Aí tamén cun dono do bar de excepción tamén por aí, non? Calvo. Sí, con Fernando sempre un placer traballar, sempre está para que faga falta, e despois pasámoslo moi ben. Foi un día intenso, porque os días de grabación son intensos, porque son moitas tomas, cambios de vestuario, maquillaxe, pero o resultado, estamos moi orgullosos do resultado, de como quedou, e despois ao final fixemos moita piña entre os que participamos no videoclip. Despois tamén nos convidou unha cena impresionante, Roquiño e a familia, que nos trataron como se fóramos da casa, quedamos encantadísimos, a verdade. Ti mira que tan son eu, que a min había un calvo que me pareció da Panorama. Sí, sei que así, que en principio viña solo a papar a cea, pero animouse a salir do videoclip, ten un papel importante, que é o que regaña e nos pon un pouco no sitio a chavalada, quedou moi simpático. Ao final tamén queremos agradecer desde aquí a súa implicación que aparecera no vídeo, porque para nós é moi importante que o seu apoio e que aparecera unha persona como Lito, un referente na verbena na nosa canción. Para nós un auténtico placer. Deixame preguntarche que aquí a audiencia deste programa sonche moi fans da Panorama. Como se presenta o ano, amigo? Pois mira, estamos ahora nun momento para nós que é clave, que é a preparación do show. Estamos agora a un mes vista do estreno, que o faremos nas Fallas en Valencia,
facemos ali o estreno a partir do 16 de marzo, e agora estamos en pleno momento de ensayos, de preparar repertorio, preparar coreografías, preparar escenografía, escenario. Bueno, o que coñece a Panorama sabe que non é solo música e baile, senón todo o que leva a Panorama é moito traballo, moitas oriñas detrás, pero pinta moi ben, temos moitas ganas. Por sorte, o que o verán a nivel de contratación está prácticamente pechado, temos todas as datas cerradas, e vai ser un verán moi bo de traballo por Galicia e por toda a Península Ibérica. Roquiño, algo que decir ya a Diego? Nada, que nos vemos a mañán sábado para presentar o tema. E nada, o que lle dicía antes aquí, Dieguiño, que xa escoitarás tamén a miña parte da entrevista antes, que nada, que estou supermente agradecido contigo, eternamente agradecido, e que nada, que xa nos coñecíamos, pero a verdade que forjamos unha amistad a raíz deste tema que para min é tan importante como sacar o tema, verdad? Moitas gracias, sabes que é mutuo, eu creo que aquí, aparte do comezo dunha gran amizade, vai ser o comezo de máis traballos que faremos juntos, seguramente. Está clarísimo eso. O prazer é meu. Moitas gracias, Dieguiño. Diego Moreira, crack, moitas gracias. Moitas gracias a vos, a todos os ointes, unha aperta, invito-vos a escoitar moitas veces o noso temiña, vale? Unha aperta a todos. Gracias. Unha aperta. Venga, chao, chao. Eu dixen voltamos pero e ao final Cedín só fixo falta que estemos os de sempre aquí dándole lume para que a festa dure. Hai un dito que afirma, que conclúe que as boas persoas acaban sempre xuntándose. Este é un exemplo. Aí está Roquiño, estou eu. E máis Diego. Fora chistes, a verdade é que aí pois atinaches co socio, non? Sí, no, tal cal, é o que falábamos antes, é dicir, sobre todo eso, somos personas bastante parecidas, traballadores, en calquer momento surgenos unha idea, nos falamos, e a dúda mañán, Diego, ocorríseme isto, Roquiño, isto, tal, e cando ves tanto afán de emprender, de crear cousas novas e tal, é dicir, dache ganas de todo, sabes, de unha positividade enorme. Pois imos rematando esta entrevista. Antes de nada, pois recordar, Roquiño, que poden escoitar xa, ver o vídeo, poden disfrutar pois moi fácil en YouTube, Spotify, Amazon, etcétera, non? Sí, exactamente, en todas as plataformas musicais. O videoclip está en YouTube e despois nas outras restos das plataformas está a canción en sí, e dende aí poden escoitar, descargar, publicar, compartir todo canto se faga. Nos estaremos supermente agradecidos. Hai que preguntar sempre que hai unha dúbida, é mellor preguntar que quedarse coa dúbida, porque iso pode ter consecuencias desagradables. Eu escutaba outro día nun local alá pola comarca de Soneira que dicía un señor, dille Roquiño xa non se poderá contar con el, pois a terá todo verán comprometido. Pregunten, non, Roquiño? Sí, exactamente, que pregunten, porque hai fechas aínda libres, para o verán hai fechas libres, e tamén hai fechas que poden cambiarse, pode caer algunha fecha por circunstancias da vida, entón que pregunten, que decir se Roquiño está libre, pois podese chegar a un acordo, claro que sí. E non é difícil contactar contigo, non? Non tes un representante en Nova York nestas cousas, non? Exactamente, para contactar con Roquiño hai que contactar directamente con Roquiño, tanto por redes sociais como por correo electrónico. O meu teléfono de contacto é fácil acceder a calquera delas, e dende aí mandan un mensaje e poñémonos ao tema. Porque para ti as redes sociais é como ter un brazo máis, unha perna, unha parte túa, xa? A día de hoxe, sí. A día de hoxe, de feito, tema redes sociais utilizos absolutamente para o traballo. É dicir, na vida personal, xa eu tampouco fui moito de compartir vida personal nunca, pero a día de hoxe son para dedicar ao traballo e mover cousas de traballo, que a día de hoxe é un puntal moi importante, a verdad. Que non me esquecía, non podo despedirme, claro que non, sen comentar, sen recordar e sen informarche que este domingo DJ Roquiño está moi preto de nós. Se anunciaban pois esta semana aquí as autoridades municipais,
E agora, pois, eu xa tiña entrevista pactada co amigo Roquiño antes, pero bueno, que me alegra que actúe en Santa Comba. Estarás en Santa Comba, brode? Sí, señor, estarei o domingo aquí para cerrar ese día de entroido da xuventude, que celebran un poquinho para a xuventude. Estarei aquí para cerrar a partir das entre as 8 e 8:30 da tarde para cerrar a festa e faremos un pouquiño, vou a facer unha actuación variada, é dicir, tanto para a xuventude como, bueno, para todos os públicos, pero tamén para os nenos, cunhas coreografías que teño preparadas, é un show que teño preparado que creo que vai funcionar moi ben este domingo aquí en Santa Comba, que veño con moitas ganas. Por tanto, acceso gratuito, hai tamén actividades, hai tamén gastronomía, e DJ Roquiño que non pode faltar. O DJ Roquiño non o comades, Pois seguro que será moi benvido en Santa Comba e vémonos o domingo por aquí, amigo. Moi ben, pois aquí nos vemos. Moitas gracias, Lema, e moitas gracias a todos os ointes de Radio Sallas. Encantadísimo de volver a estar por aquí. Espero volver pronto e con novas, como sempre. Vale, graciñas, chao, chao. Un abrazo. Fuera de horario, que no me llamen, no me reclamen, sé no es necesario. Sigo bailando, gozando hasta que remate, o hasta que la música pare. Y lloremos, vestida de modelo, chaman hielo, salía, bailaba sin ir.